As manifestacións pola sanidade pública en Ribeira seguen sen parar. De 14 médicos, 11 prazas están cubertas, pero moitos deles con contratos temporais. A veciñanza asegura estar desconforme, xa que o que buscan son solucións fixas. Como cada xoves, diante do Centro de Saúde de Ribeira, houve unha nova concentración veciñal. A situación, a pesar de sufrir certas melloras, segue sendo complicada. De 14 prazas, hai 11 cubertas, pero en diversos graos. Hai contratos temporais ou interinidades, e só 5 son persoal fixo. A veciñanza teno claro, queren solucións continuas e non remendos. Necesidade, vas pedir unha cita, a mí me pasou un mes para ver resultados dunha analítica. É posible iso? Penso que non, por falta de médico. E chego aí, non hai, me refiero que vas para a consulta, estou eu solo, non hai pacientes para... non sei de onde está o fallo. As esperas para concertar unha cita de atención primaria seguen sendo longas e hai quen incluso segue sen médico asinado na área sanitaria. Outros tiveron que acudir aos servizos privados para poder ser atendidos correctamente, algo que critican con gran forza. Home, teño médico, pero tamén depende do hospital, pon as operacións, de cadera e algunhas cousas máis que eran por aí e fanse moitas días. Hai que andar con bastón. E non son tan vello para andar con bastón, pero bueno. Agora veño co meu fillo que está operado da columna, é segunda vez, está desfeito e vemos agora daqui. E todo o que tuvo que facer tuvo que ser polos cartos, porque na Seguridade Social ainda estaría agora sin mirar, sin facer nada. E non hai dereito, porque eles teñen todo gratis e non lle importa nada. E non hai dereito que nos dean o que nos pertenece. Eu non teño médico de cabeceira, tuve un infarto hai 4 anos e desde ese eu non teño médico de cabeceira. Me están cambiando o médico continuamente, onde eu tiña un médico que me vía a cara e sabía o que tiña, porque me conocía de toda a vida. Eu agora non teño médico. Cada 15 días están cambiando. Seguen xulgando a falta de control e miramento por parte das administracións gubernamentais galegas, que nes aseguran teñen a culpa do que está pasando. A Xunta son cabezudos, queren privatizala, pero os pensionistas non estamos como para esas cousas, que aínda nos descontan para a Seguridade Social, que nos descontan do que cobramos, aínda nos descontan, que non hai dereito ningún. Eles, claro, eles teñen todo gratis, pero os demais temos que fastidiarnos, e non é así. Alzan a voz por unha sanidade pública xusta e, como din eles, queren o que lles pertence. A ver se conseguimos algo con estas reunións, manifestacións, que o que buscamos solamente é bo servicio e médicos. Temos dereito a eles, xa levamos un ano e non hai que nos apoie, os da Xunta están co cu sentado a chuparen os cartos, xa estamos hasta o jorro de aquel. Queremos médicos, que temos dereito a eles. As concentracións continuarán o xoves diante do Centro de Saúde, coa esperanza de que as administracións dean resposta a unha demanda que non é nova, pero que segue moi viva en Ribeira.